Bueno, o primeiro que hai que falar, o que hai que dicir, se queremos entrar na pequena historia pequena ou grande historia do sector vitícola galego, é que hai casi máis dúbidas que certezas, non? Como se foi desenvolvendo a historia. Para empezar, non queda moi claro, que tipo de viticultura foi inicialmente a viticultura galega, é dicir, quen truxo a viticultura a Galicia. Entón hai distintas teorías, hai xente que fala de que foron os romanos e hai xente que di que non, que foron os etruscos. En todo caso, non sei quen non serán, pero o que sí é certo é que serán os romanos ou os etruscos tuveron bastante relación, non? Porque os etruscos estaban fundamentalmente no norte de Italia e os romanos beberon, aparte dos seus viños, beberon tamén da tradición da viticultura etrusca, non? E se truxeron os romanos, truxeron tamén unha viticultura etrusca, e se truxeron os etruscos e despois viñeron os romanos, pois temos os tubas, non? Que é iso que mantén alma xente, non? En todo caso, o que sí se sabe é que as primeiros datos sobre existencia de viticultura, non sei se estas se ven, bueno, é unha cosa da prensa. O que sí que se sabe é que as primeiros datos coñecidos, non? Pois parece que son romanos, non? Non hai, bueno, eso é unha, non tendes que andar a ver, eso é que uns hallazgos que fixeron uns arqueólogos sobre lagares romanos, non? Isto parece que reforza a idea de que foron os romanos os que puxeron a viticultura aquí, non? En calquera caso, en calquer momento pode aparecer algo que nos diga que foron outros, non? Pero, de momento, as únicas cosas coñecidas, pois, é eso, non? Que os romanos, por lo menos, estuveron, non? En daquela. E tampouco se sabe moi ben cal foi a época de maior expansión da viticultura en Galicia, non? E aí tamén hai xente que defende que foi na época romana, cando houve maior expansión do cultivo, e outra xente que di que non, que foi a partires do medioevo, non? E ademais da man dos monxes. Tampouco eu podería asegurar que é a verdade, non? Porque habería que ter datos concretos de que superficie había de viñedo en unha época e que superficie de viñedo había en outra, non? En todo caso, o que sí que me gustaría decir é que moita da man da xente que decía que foi no medioevo cando houve maior expansión, popularizouse unha, bueno, non sei se dicir lenda, creencia, de que os monxes foron os que puxeron as viñas aquí a Galicia, exclusivamente os monxes, e incluso se fala moitas veces que eran os monxes de Cluny, e que as castes que había en Francia e en Alemania eran as mesmas que tiñamos nós. E mesmo se chegou a decir, pois, por exemplo, que o albariño era o Riesling do Rin e que a Mencía era o Cabernet Franc. Bueno, eu non poño en dúbida de que os monxes eran videiras a Galicia, que é casi seguro que as trouxeron, porque os monxes cando iban dun lado a outro, bueno, non era xente parva, non? Entón, cando iban dun lado a outro, levaban aquelas castes que eles bebían e, por lo tanto, querían terlas nos sitios onde iban chegando, non? E iban implantando a súa viticultura a medida que iban camiñando, non? Dun lado a outro. Entón, seguro que trouxeron. Pero que sí que está claro que ni o albariño é o Riesling do Rin, ni o Cabernet Franc é a Mencía. Eso está máis que comprobado por moitos análisis que se teñen feito. Por non saberse, tampouco se sabe moi ben, non se sabe tampouco moi ben de onde viñeron todas as castas, non? Unha cousa é que as truxeran os romanos, pero de onde as truxeron e que camiño seguiron, ou se as truxeron os etruscos, de onde viñeron, pois tampouco se sabe moi ben, demasiado ben, de onde viñeron as castas, non? Xa se sabe algo máis, e
por exemplo, eu poño esta diapositiva porque, bueno, é un traballo científico que vos a mellor aí non lees nada, pero, bueno, hai un mapa. Bueno, hai unha teoría que son de xente da EVEGA de Leiro, da Estación de Agricultura da Xunta de Galicia de Leiro, Díaz Losada e outros autores máis, que din que hai dous grupos de vides en Galicia, non? Un deses grupos veu, eles din que de Francia, e é o fundamental das vides que hai agora en Galicia, e outro grupo veu do Estado español, parte de Castela e parte do sur, da Andalucía. Aquí é o mesmo traballo, pero traducido pola prensa. Non di exactamente o mesmo traballo e o que di a prensa, non di exactamente, pero, bueno, este primeiro é máis bonito que outro do traballo. En teoría, estes esquemas están feitos polos propios autores, según di aquí, pero o texto non é o mesmo. En todo caso, xa digo, hai dous grandes grupos, un din que se estableceu máis ben na parte occidental de Galicia, e aí están a maioría das castes. Desde aí non sei se ledes moito, pero hai un grupo que eles chaman do Menenzal, e ese dice que procede de Francia, e outro grupo que se chama Caíño e procede tamén de Francia. Eses dos grupos que lle pon eses nomes debe ser porque a caste máis representativa ou a que cree que de aí derivaron outras. Aí aparecen na de Menezao, aparecen prácticamente todas: Menezao, Quintafemia, Pedral, Macellao, bueno, moitísimos. E no do Caíño, pues, o Caíño Blanco, o Caíño Bravo, o sea, blancos e tintos, están todos mezados, non? E logo os outros que serían garnachas, bueno, tinta zorra, gran negro, gran alicante, palomino, esos veñen da meseta castelana, da meseta española de Castela, e despois todos os moscateles e todos esos que realmente en Galicia non hai demasiado, non? Pero, bueno, están, esos venían do sur. Bueno, pues esto creo que, por lo menos, estos son estudios feitos con ADN e, por tanto, son estudios que, en principio, nos debemos de fiar algo máis, non? En calquera caso, eu creo que as vides a Galicia chegaron por múltiples vías, non? Bueno, para empezar, non sei se sabedes, pode que sí, a vide veu toda de Asia, non? E eu, digamos, caminando para aquí como fose. Entonces, o digo porque, ainda que eu iba a decir máis adiante, por aquilo de falar de autóctonas ou non autóctonas, por aí habría que ponerse de acordo en que é autóctono. Porque se veñen de Asia, son autóctonas de Asia, e despois vinieron para aquí. Bueno, en todo caso podemos chegar a un acordo, non? Pero o que é certo é que viñeron seguramente por moitas vías, e logo, por medio de distintos procesos de hibridación e de selección por parte dos viticultores, moitas delas se foron adaptando aos determinados climas, solos, etc. Entón, eso foi o que deu lugar a toda a diversidade de castes que temos aquí, porque eso sí que é certo, temos unha diversidade de castes enorme, probablemente maior que en calquer zona do resto do Estado, sacando Canarias, probablemente, non? Porque Canarias creo que un mundo aparte en canto a variedade, diversidade de variedades. Probablemente no século XIII xa había moita videira implantada en toda Galicia, pero desde logo, desde o século XVIII sí que se sabe que hubo unha expansión moi grande de castes, ademais esa vez non se ve tampouco moi bien, pero ademais non sabe moi bien o que a da miña dereita, eso é a zona de Betanzos, alrededor de Betanzos. A de arriba das outras dúas, pois é a zona dos Salnés, de Rías Baixas, e esta de aquí, pois é a zona onde está o Tomar. Aquí está o Tomar. Bueno, vos sabedes mellor onde está o Tomar. Entón, eso é de mediados do século XVIII. Bueno, a partir a principios xa do século XVIII empeza a expandirse, eso sí que se sabe, empeza a expandirse a videira por toda Galicia, e a mediados do século está
bueno, estas son 3 zonas, pero o resto das zonas están tamén moi poboadas de videiras, non? Moita máis extensión da que, ou por menos en moitos máis sitios dos que hai hoxe. No norte, que aquí non sabe, a parte de Betanzos, no norte de toda a provincia de Lugo estaba completamente poboada de videiras, e despois, cando pasamos xa ao século XIX, bueno, hai un pequeno declive, a final do século XVIII hai un pequeno declive de videiras, non sei, morre en algunas zonas, morre as videiras, e xa no século XIX se pode decir que, quizás con excepción de aquí do norte de Lugo, o panorama vitícola galego pois, é prácticamente o mesmo que hai hoxe. Están nas mesmas zonas, prácticamente, non? En todo caso, sí que se sabe que desde o 18 se empeza non só a haber digamos, unha superficie máis ou menos estable, mesmo medrando, como dicen, hasta chegar ao 19, sino que se sabe tamén que empeza a haber unha comercialización importante de viño, non? A comercialización empeza, sobre todo, moi forte desde o Ribeiro, claro, o resto das zonas non creo que dese viño, e menos fora, non? Porque se vendía viño non só en Galicia, no resto do Estado, sino tamén fora do Estado. Por lo tanto, aquel decía que de comer con fartura e vender que sobra, nada. Probablemente era para vender e sobraba algo para casa, pues ben, pero era sobre todo para vender. Entón, se vendía, por exemplo, moito en Inglaterra. E xa a finales de século, e, bueno, desde logo xa no 19 tamén, a caída da venta de viño en Inglaterra foi moi grande. Probablemente porque é o momento en que se dá a chegada dos ingleses a Portugal e empezan a exportar aqueles viños que chegaron ali, os descubriron, foi un error aquelo de mezclar alcohol e viño, pero a eles gustoulle moito e naceron os viños do Porto e os ingleses decantaron o viño do Porto. Entón o Ribeiro deixou de vender por menos en a cantidade que o facía. Bueno, e hai tres sucesos, podemos decir, que marcaron moito o que é a situación actual do viñedo non só en Galicia, sino en toda Europa. Entón, son 3 sucesos, en os 3 casos son enfermedades, digamos, plagas ou enfermedades, non? En primeiro lugar, a plaga do vidio. Esta é 1850. Claro, entra en toda Europa, non se coñecía ningún remedio para enfermedades fúngicas, e entón provoca unha perda importante de viñedo e un aumento do precio do viño. Entón, iso é o de non hai mal que por ben non veña. Seguramente os taberneiros, os que vendían viño, estarían moi contentos porque subiu o precio, pero desde logo para o sector vitícola, en xeral, eso foi un fracaso, non? Porque desapareceu moita superficie de viñedo. Toda aquela superficie que había en Galicia no norte, esa abordeu o viño. A gas o que quedou na zona de Betanzos, pero todo o demais desapareceu, non? Logo, no 1885, 1890, chegou a plaga do mindeo. E o mindeo xa non fixo tanto dano porque xa se tiña descoberto uns anos antes, ou por menos antes de que entrara en Galiza, o caldo bordelés. Entón se pudo tratar a plaga, non? En todo caso, que sí pasou que hubo unha merma na produción, pero por menos non morreron as cepas, non? E despois hai un terceiro suceso, non? Que eu creo que este é o máis importante en canto a proxección que ten de cara ao establecemento do futuro viñedo ou sector vitícola galego. A entrada a filosera en Galicia hai varias teorías, pero eu estou convencido que entrou por cerca de Vilar de Bos, unha pena que non este Silvia,
que nos falta. Bueno, faltan máis. Ben, entrou por Ríos, e probablemente a Ríos chegou desde Portugal. Hubo xente que decía que aquí entrou desde Francia, pero non hai maneira de topar ningún dato que poda decir eso, e o máis lógico é que sexa esa entrada por Portugal, porque no Estado español se consideran dous puntos de entrada de Filosera, un curiosamente en Málaga e outro en Ríos. Entón, de Málaga a Ríos non é fácil que chegar a Filosera. En Portugal había Filosera tamén no norte de Portugal, que seguramente vía do sur, e entón é fácil que entre a Filosera, eso das fronteiras de que nos separan de non sei onde, eso non entendía, entón las pasaron igual. E, bueno, as Filoseras son insectos, ¿no? Por certo, que é curioso que sempre se chamou Filosera non sei que, e non é a Filosera, por eso non está mal posto. En realidad é ese, a Tilosfera. Pero bueno, seguimos chamando Filosera, que creo que é máis bonita, además. Bueno, pues entrou por Ríos, e aí sí que hubo un cambio fundamental a partir da entrada da Filosera digamos, na consolidación de agricultura galega e da agricultura europea. Hai xente que fala que a entrada da Filosera levou a revolución na agricultura. E pode ser certo, non? Que supuso? Pois, claro, non había maneira de combatirlo químicamente. Entonces, houve que buscar outro tipo de solucións. E que pasou? Ao final, o que pasou foi que hubo, bueno, por un lado, hubo a introducción de híbridos productores directos, despois vou a falar deles, ¿no? Por outro, hubo introducción de castes novas, castes foráneas, en todos os sitios. Buscaron alguna que, bueno, ben, era máis resistente, ou, polo menos, dixeron, bueno, xa que se nos está morrendo o viñedo, pois poñer aquelas castes que parece que teñen máis interés para a hora de elaborar os viños, ¿no? Entón, hubo introducción de castes novas en todas as viticulturas. E, por outro lado, hubo a aparición de viveiros. Claro, eso supuña, con respecto a viticultura que había antes, supuso unha revolución. En Galicia non se deu tanto esta revolución, porque, por exemplo, o de viveiros, nada. Utilización de portainsectos, nada. Entón, hubo unha revolución a medias, non? As revolucións casi sempre son a medias, e esta, desde logo, sí foi a medias. Hai un libro que se chama Geografía de la vid y el vino en Galicia, que é de Santos Solla, e me parece que é de 1969, ou por aí. Bueno, pois, ese o que di é que a agricultura galega é estruturalmente prefilosérica e, desde o punto de vista das plantas e dos viños, filosérica ou postfilosérica. Pode ser, entón él di que se deu unha revolución a medias e que, bueno, ela a caracteriza así, non? Pero que en toda Europa foi unha revolución de agricultura. Entón decía que frente a Filosera, como non se podía, a flecha está mal posta porque debía estar só salindo da parte da Filosera, pero bueno, é máis bonita esa grande. Para combatir a Filosera, entón, buscáronse dúas vías. Unha foi a de creación de híbridos productores directos. Vamos a ver, a videira europea, a vid europea e a vid vinífera, que, por certo, é da única da que se pode facer viño legalmente. A definición de viño, bueno, non me sale así, pero é o produto da transformación da uva madura de vitis vinífera. Entón, de todo, calquera outra vitis non sería viño. En América hai outras vitis, vitis riparia, vitis rupestres, vitis berlandieri, moitas outras. E esas non sufrían o ataque da Filosera, eran resistentes a Filosera. E a vitis vinífera era, pero, bueno, máis que sensible a Filosera. De feito, en Francia estaba desaparecendo casi a viticultura, ¿no? Por culpa da Filosera.
Entón, buscouse unha solución que era facer híbridos entre as plantas de vitis que non foran vinífera e plantas de vitis vinífera, con a esperanza de conseguir unhas plantas híbridas que fosen tan boas produtores de viño como a vitis vinífera e tan resistentes como as americanas, non? Bueno, eu facendo un pouco de caricatura, creo que se conseguir unhas plantas tan pouco resistentes como a vitis vinífera e tan malas productoras como as vitis americanas. Digo que fago caricatura porque se evolucionou moito, entón xa cando hubo híbridos dobles xa foi un pouco distinto, non? Pero a realidade é que non foi unha gran solución. En calquera caso, en algunhas zonas os híbridos permaneceron durante tempo e unha delas é en Galicia. Eu teño a teoría de que permaneceron os híbridos naquelas zonas onde a xente non estaba comercializando. Ou, se comercializaba, pois non había un gran coñecemento dos viños e, por tanto, pois bebíase o que había e, se fose barato, pois mellor. Porque, por exemplo, en que zonas de Galicia entraron sobre todo os híbridos? Pois na zona do Baixo Salnés, bueno, tamén en outras zonas de Rías Baixas, non? No Condado entraron algo, cara aquí, supoño que tamén aquí, non estou moi seguro, pero xa hai híbridos aquí que ten, bueno, debe haber, eu creo que aquí haberá máis ben, eu sabedes vos, debe haber xaque, porque un porriño, por exemplo, que se pode chamar xaque, jaque, jaca, hídrio, catalán, bueno, no, catalán é outro. El catalán é que non chegaba tan aquí. Pero bueno, na zona de Pontevedra, por exemplo, o catalán roxo, catalán blanco, catalán negro e o xaque, entrou en porriño, sobre todo o xaque, nas neves, na zona das neves tamén moito xaque, e por aquí pensei que les ven sería xaque, pero bueno, da igual. E na zona de Barrantes, de Ribadumia, desta zona, entrou sobre todo un que é o que fan o viño de Barrantes, o tan afamado viño de Barrantes. Pois ese é un viño de híbrido que se chama folla redonda, que por certo a folla non é redonda, pero esas son esas cousas, non? Tampouco o catalán, por que se chama catalán? Non, tampouco sei. Eu teño unha teoría, pero ten que ver co fútbol. Vamos a ver. En Cataluña non hai esta casta. Esta casta, perdón, este híbrido. Entón, non é porque viñera de Cataluña. Poidera ser que o primeiro que introduxa unha zona fose catalán, esa é unha teoría. Pero eu manteño que é outra. Eu non sei aquí, supoño que aquí, máis que en outras zonas incluso, cando un árbitro de fútbol é malo, un dos albumes é portugués, non? En Santiago, por lo menos, era así. Portugués, porque arbitraba contra o Compos. Bueno, portugués tamén tiña unha connotación, podía ser portugués, podía ser o de Vigo, non? Non sei que estamos fora do Concello de Vigo. Tamén non se podía chamar portugués aos de Vigo. Pero eso era unha maneira de chamarlle a unha cousa mala, para decir que un árbitro malo se chama portugués. E seguramente aquí, para chamarlle decir que un viño era malo, pues se chama catalán. Por que? Por esas rencillas dos povos, non? Os catalanes son amarrados e son malos, somos nós, vos, non? Bueno, nós somos vos e señores. Pero ben, eu creo que a teoría ven por aí, o sea, de todas maneiras, isto se vai ter en conta, non? Pero ben, antes da filosera non se insertaba a videira, non? E agora sabedes que está prohibido plantar de pé a terra, o sea, sin insertar. O que non quer decir que non se siga a facer, hai xente que siga a facer. Galicia non é un terreno moi filoserante, entón, en moitas zonas que hai plantas de pé a terra, pues non hai problema. Claro, o problema é, conta de ti a un viticultor que ten ao teu lado X hectáreas de viñedo insertado e ti tes outras ao lado sin insertar e que un día veña a filosera ou outra enfermedade que precisa de que haxa por insertos e que por a túa culpa se transmita a enfermedade ás plantas que están insertadas. Bueno, porque o ciclo da filosera é un inserto con doble de ciclo de 2 anos, uno fai nas raíces e o seguinte fai nas follas, que aí non vamos a entrar. É moi aburrido. Entón, claro, hai que insertar. E entón hubo a introducción dos porqueixes
protenxertos. Que eran os protenxertos? Pois as mesmas castes que había, perdón, as mesmas vitis que había en América, pois se utilizaban para insertar unha puga de vitis vinífera nelas. Entón, tiñas unha planta que era resistente á filosera, porque a filosera entra por as raíces e producía viño porque era, a parte da idea, era a vitis vinífera, ¿no? Entón, esa foi unha solución moi boa. E o único, e falarei despois un pouco, o único é, bueno, casi nada, é que como elixe o protenxente. En principio, e é un problema que teñen aquí estes dos rapaces que están intentando facer unha plantación nova e pretenden que se solucione. Pois, claro, o problema é como elixe o protenxente. Ao principio, supoño que utilizarían calquera. De feito, os primeiros les chama todo o mundo riparia, porque ao principio era unha riparia Gloria de Montpellier. Despois foron tamén os propios protenxertos foron híbridos, híbridos entre riparia e Dorlandier, riparia e Rupestris. Bueno, eu sabía o que vou dicir, bueno, se eu digo, ahora xa me digo despois. Eu fixe un traballo sobre, bueno, a miña tese, sobre a afinidade bioquímica entre inserto e patrón. Entón cheguei a establecer un método, porque antes o que se facía era se collían milleiros de pugas e milleiros de patróns, a mellor exagero, pero e se veía que esta puga desta planta con este patrón por inserto pois era afín e con este outro non. Entón se utilizaba o que era afín. Pero claro, para eso había que estar facendo un montón de ensaios de campo. A videira, primeiro, tens que insertarla e segundo, tens que esperar 5 anos a que produzca e a ver como produce e entón iso é moito tempo. Pero aparte, non vale como que fagas un ensayo, tens que facer moitos ensaios. Bueno, pois eu me aproveitei de don Luis Hidalgo, que levaba un montón de anos facendo eses estudios culturales e eu tiña unha idea na cabeza que era daquela estaban de moda, empezaba a estar de moda os trasplantes. Entón eu, na miña ignorancia, porque o trasplante e o protenxerto, vamos, a unión de inserto e protenxerto non ten nada que ver, pero bueno, funcionou. Eu pensaba, pois isto pode ser unha cosa parecida. Hai o rechazo e eu pensei, cando as proteínas de unha planta e outra son moi distintas, e hai o rechazo cando son moi parecidas. Entón, que fixen foi coller todas aquelas combinacións que tiña don Luis Hidalgo que eran moi compatibles no campo, collín madeira das plantas que usaba él, tanto de protenxerto como das viníferas, e das que non eran compatibles tamén, e das que eran intermedias tamén. Entón, o que facía era facerlle análisis por electroforesis de isoenzimas e de proteínas a todas as plantas. Entón, veía que a ver se me coincidían que os resultados meus de a afinidade de proteica ou isoenzimática entre unhas plantas e outras eran os mesmos resultados que daban él e deron prácticamente clavados. Entón, o seguinte que fixen foi, bueno, pois se ahora xa sei que cando hai afinidade de proteínas e isoenzimas vai haber afinidade no inserto, afinidade cultural, de onde nos chaman. Bueno, entón o que fixen foi coller as plantas que me interesaban, pois era o albariño, me decía nombre, non creo que aparecía, treixadura, torrontés, loureiro, algunas castes, e entón fixenlle análisis de proteínas e de esas plantas e fixenlle análisis a aqueles protenxertos que se usaban normalmente en Galicia, ¿no? E entón vi, bueno, pues vi que o albariño pues, a mí me salía que era moi compatible con o 196 de Castel, moi compatible con o centro de Cerre e menos compatible con outros, ¿no? E así fui facendo con todas, ¿no? Logo, claro, deime conta que tampouco tiña moito sentido facer análisis con todos os patróns, porque ti sabes que, por exemplo, un patrón pues, é moi resistente á caliza e para que vas a ver se é compatible con a tua planta se ti non tes caliza, ¿no? Entón, tens que ver daqueles que se adaptan ao teu terreno a ver cales son máis afines. Bueno, fixen ese método, un método totalmente novedoso, publiquei nunha revista alemana e xa me vais importou. Eu creo que non... Bueno, igual que o leo, por lo menos, porque
hai cousa de 3 meses, curiosamente, atopei a uns japoneses que facían un traballo de compatibilidade e tal, seguindo o meu. Entón, dixe, bueno, por lo menos vale que hago uns japoneses japoneses ou chineses, que o viron e que les gustou. E, bueno, por lo menos... Pero a investigación é así, o sea, faz un método que supón que é novedoso, porque, claro, te permite saber a priori se vai haber afinidade ou non, e non esperar a facela e a ver que pasa. Non? Claro, eu sigo tendo medo de cando se aplique, se funciona ou non funciona, pero sobre o papel funciona. Pero despois quedan aí as cousas. E eu abandonei o TMS e me pasei ao outro campo, onde xa traballara antes e me volveu a gustar, entón, volví a... A partir de, se fala, quedei no século XIX, pero xa paso ao século XX. Paso sobre o 1920, empeza a haber xa neste sector renovado, non? Despois post-filoxérico, empeza a haber un aumento de novo da producción da superficie de plantación de vide, máis ben. E chega así, hasta 1920 vai subindo, desde la ataque da filoxera, que foi a final de, que creo que non me dixe antes, a final do século XIX, e hasta 1920 empeza de novo a recuperarse o viñedo. Logo, 1920, non sei se a que se pode deber, queda estancado hasta os anos 60. E entón aí a revolución foi xa outra, non? Xa foi a revolución, eu creo que dos Beatles e do viñedo. Non sei se foi xunto, porque eu creo que cando escoitamos os Beatles non sabíamos nada de viños, nin bebíamos viño. Bueno, si bebíamos unha turrela que iba de... era aquel viño que era bo, aquel das chiquitas que viña de... sempre viña o de Carballiño, o Alto Polvo, que era o ribeiro daquela, o ribeiro de Carballiño, o viña do Orense directamente, probablemente de unha zona que non fose ribeiro, desde logo o viño non era ribeiro. Os do ribeiro chamaban Matute, non se chamaban ribeiro. Bueno, pues foi unha evolución, pero moi rápida. E entón, realmente, desde os anos 60, sí que se pode, xa non hai ninguna dúbida de que o viño en Galicia é para comercializar. E empeza a desenvolverse o sector vitícola de unha forma, sobre todo, máis que o vitícola, o enolóxico, non? Porque tamén é certo que a viticultura e a enoloxía non foron avanzando da mesma maneira en Galicia, non? Eu creo que a enoloxía avanzou moito e a viticultura, en certa medida, seguiu un pouco anclada no pasado, non? De feito, se empezamos a falar de sistemas de poda, de sistemas de conducción, pois nos podemos atopar con as cosas máis curiosas do mundo. Unha xente que ten un emparrado e entón decide que o emparrado non é o mellor sistema que vai a levar a un espaller, non? A espaldeira. O leva a espaldeira e logo vamos a poñer unha cruz porque este brazo, entón, empeza pouco a pouco a subir de novo a viña, porque para fazer a espaldeira tuvo que ir podando para baixada e empeza a subir outra vez e ao final acaba con outra parra, non? Bueno, pero é unha... Ahora pasa menos, non? Pero pasa menos porque directamente se vai a sistemas máis ben de espaldeira ou en unhas zonas de cepas baixas, non? Facer unha parra é máis caro, entón eu creo que iso tamén limita, non? Bueno, en todo caso, o sector vitícola ten unha evolución moi grande e además ten unha importancia económica moi grande. Bueno, os datos que están aí son do Ministerio de Agricultura e Medio Ambiente de 2012. Os datos son sempre moi antigos porque, por exemplo, o 2013 como se chama? O anuario estadístico ainda non saí. Sairá no 14 ou... Bueno, eu non xa non sabe porque hai poucas penas. Pero os datos que trae que no 2011 traen, claro, os datos do 2011, pero que realmente son datos do 2010. E que ademais eu teño moitísimas dúbidas de que sexan certos esos datos, porque ves ano tras ano que non modifican prácticamente nada. Entón eu creo
creo que aqueles datos, se alguén te manda os datos novos, os pone, e se non, repiten os do ano pasado e xa está. Pero en todo caso, sí que é certo que o cultivo da vide, aí dice que son 25.500 hectáreas, non? Eu creo que realmente anda por unas 33.000, 34.000. Pero bueno, esos son os datos que dá o Ministerio. E é o segundo cultivo en superficie, só ten máis superficie de cultivo o millo. Claro, desde o punto de vista económico non creo que se pode comparar o millo coa viticultura, non? Entón eu creo que é o cultivo máis importante en canto a superficie, relación superficie e economía, non? E a produción, pois, é o terceiro, despois do millo e da pataca. Se miramos os datos que dá a Xunta de Galicia, se ve que realmente é un sector moi importante, ¿no? Dice que hai 18.000 viticultores, unha produción de 55 millóns de botellas ao ano e unha facturación de 152 millóns de euros. Eu creo que hai máis, porque na Xunta probablemente está dando datos de viticultores, producción e facturación dentro das denominacións de orixe, pero hai xente que vende por fora das denominacións, non? E hai viticultores por fora das denominacións, entón realmente ainda é máis importante desde o punto de vista económico. En calquera caso, aunque sexan estes datos, pois eu creo que é un sector moi importante, non? E ademais hai outra cousa, non? Que veño dicindo todo o rato. Hai non demasiados anos, non? Desde logo antes dos 60 era así, e eu creo que incluso algo despois dos 60 era difícil, xa non digo fora de Galicia, senón incluso en restaurantes galegos atopar un número máis ou menos importante de viños etiquetados galegos. Realmente o que se atopaba eran Riojas e, no mellor dos casos, Riberas del Duero, pero viños galegos etiquetados había poucos, e agora o que é o difícil é atopar, desde logo en Galicia, atopar un restaurante de certa categoría que non teña viños galegos de certo nivel, por lo menos etiquetados e respaldados por unha denominación de orixe. Eu creo que é casi imposible. E mesmo fora de Galicia, incluso no estranxeiro, pois tamén xa te atopas en restaurantes vos algún viño galego etiquetado con certa calidade, claro, fundamentalmente albariños, ¿no? Pero tamén outros, e xa non só blancos, sino blancos e tintos. Entón eu creo que eso é innegable, a evolución que tuvo no sector, eu creo que é innegable. E agora, vamos a ver, veño falando de la viticultura galega, ¿no? Bueno, a viticultura galega, falo da viticultura galega e realmente hai moitas viticulturas, non? En Galicia hai moitas viticulturas. Entón, bueno, puxen aí, é a mesma foto que está na inicio. Poño así 4 formas representativas, non? Unha son cepas baixas, evidentemente, eso é a Ribeira Sacra. Outra son cepas baixas, pero non na Ribeira Sacra, senón xa con tutores, eso é o Ribeiro, probablemente. Aí esta outra que xa son espadeiras ou espaleiras, se chama por a xente, pode ser en outros sitios, e hai outra que son marrón, non? Entón, hai en Galicia hai unha diversidade tan alta de solos, de climas, de altitudes, de diferentes altitudes, dependentes, de prácticas de cultivo, etc., e tamén de castes, non? Hai unha diversidade de castes importante, que o que fai é que teñamos que falar de moitas viticulturas. E todos falamos de que hai moitas viticulturas, non? Non ten nada que ver a viticultura que se chama agora heroica da Ribeira Sacra, a viticultura de montaña, non? Esa se chama viticultura heroica, non ten nada que ver coa viticultura que se fai no Samnés, en leiras de millo, pegada ao río,
pardas están ben montadas, pero non ten desde logo a Ribeira Sacra. Entón, hai unha gran diversidade de viticulturas. En calquera caso, igual que antes decíamos que se foran os romanos os que introduciron o viño, se foran os etruscos, a xente fala de que en Galicia hai dous tipos de viticulturas, con independencia que despois haxa máis. Unha é viticultura griega e outra é viticultura etrusca. Por lo tanto, os etruscos que tiveron que estar. A viticultura grega é toda a que utiliza cepas baixas. E a viticultura etrusca son os parronos. No norte de Italia, que é bastante por ali, en cosas de viticultura, hai parras, non son moi parecidas ás nosas, pero son máis baixas, pero a estructura é a mesma. E entón parece lógico que os etruscos trouxeran esa viticultura máis que os romanos. Os romanos lógico que trouxeran a súa, que era a que a súa vez colleran dos gregos. En todo caso, xa dixen, podo vir de moitos sitios. E, bueno, pues digo que dentro desas viticulturas, desas dúas viticulturas griega e etrusca, pues hai unha gran diversidade de viticulturas. E esas viticulturas agora están amparadas por distintas denominacións de orixe, non? 5 denominacións de orixe, e despois unhas, non sei como se chama, non son denominacións, pero bueno, viños da terra. Hai 3, Betanzos, Barbanza Iria e Val do Miño Ourense. E unha cosa que chama poderosamente a atención é que en todas estas viticulturas, bueno, unha cosa que chama a atención é como é os Rías Baixas. Normalmente as denominacións de orixe están sempre o territorio xunto, e se mirades o resto é así. Rías Baixas non ten aquí, alá, colá, ten, por exemplo, non teño nada contra a xente do Val de Ulla, pero ten, ahora Rías Baixas tamén está no Val de Ulla. Hai unha razón para que este no Val de Ulla. Hubo xente de outras zonas que estaban xa en Rías Baixas que primeiro mercaron fincas onde se podía poner viñedo e logo traballaron para que Ulla entrara na denominación de orixe, para parar os seus viños con a denominación de orixe. Os que coñecíamos o Ulla, os que vivíamos o Ulla daquela, non sei se vivías, pero sei, eu creo que sí, pois sabíamos que había o que había era catalán. E o que daquela nos chamamos país, que nos chamamos de país, o país de Ulla, sí. Bueno, o Ulla era catalán. Entón, parecía impensable que pudiera entrar a esa zona nunha denominación de origen como Rías Baixas. Bueno, a realidade é que esta xente mercou eses terreos, plantou o albariño e logo solicitou a entrada. Claro, mercou moi barato, porque se os paisanos superan que iban a ter logo ese viño, pois a mellor non hubieran vendido eses precios. Pero bueno, eso é política. Logo, sobre todo nos Arnés, pero en todas as Rías Baixas hai outra cousa que... bueno, decía que había moitas variedades, moita diversidade de casas. Estas que están aquí, bueno, blancas e tintas, son as que están ou autorizadas ou recomendadas nas denominacións de origen e tamén as que están nestas 3 outras zonas con protección de viños da terra. Son as máis coñecidas. Pusen ao lado, entre paréntesis, de algunhas delas, as sinonimias que teñen. O Verdello se chama un sitio Verdello, creo que Monterrey, bueno, por exemplo, en Monterrey a Rusia le chaman ao Poromino, ao Tempranillo. Bueno, hai varios sinonimias para algunhas castas. Que quero dicir con eso? Pois que antes decía que había moita diversidade de castas, é certo, porque aquí non sei cantas haberá, pero mínimo unas 40, non? A ver, non sei. E nós, por exemplo, temos unha colección de castas na misión biolóxica e temos 50 tintas, castas galegas, temos 50 tintas e casi 40 blancas, non? O sea, que habría 90. Que pasa? Que con seguridade temos sinonimias e homonimias, non?
Por exemplo, Brancellao e Alvarello, xa case todo o mundo está de acordo en que é a mesma caste. Siguen aparecendo en uns sitios como Brancellao e en outros como Alvarello ou como Alvarellao e falando que son castes distintas. Hai estudios que din que son iguales e hai outros que din que son distintos. Entón, habrá que agardar algo máis. E, por exemplo, na colección de Leiro de Vega, pois teñen como unhas 250 entradas de castes, ainda que eles din que probablemente desas 250 haberá como 95, 100 que sexan castes e os demais son homonimias. Bueno, en calquera caso son moitas castes e son aínda moi desconhecidas. Esta diapositiva que pongo aquí, que sempre, cando estou preparando, sempre pensaba, cando salga, non vou saber por que sai aí esa diapositiva. Bueno, iba a falar da Casta Albariño non para falar dela, sino para falar dunha cousa que me parece sorprendente, bueno, que me parece preocupante xa tampouco, pero que creo que foi preocupante, que me preocupou nun momento, ¿no? Que é isto. Son datos do Consello Regulador de Rías Baixas de 2012 e as 5 zonas que hai de subzonas dentro da denominación de origen de Rías Baixas, o Condado, o Rosal, o Samnés, o Tomayor e o Ribeira de Ulla, as castes que teñen, os tantos porcentos de superficie que teñen dedicadas a cada caste. Se os fixades, o albariño é absolutamente preponderante, pero xa non é que sea preponderante porque que sexa mayoritario, non, é que, por exemplo, no Val dos Samnés o 99,76% é albariño. Que pasa? Que non había outras castes aquí. O que pasou foi que o boom do albariño fixo que a xente arrancou todo o que non fose albariño e meteu só o albariño, non? O boom do albariño levou a que haxa, bueno, outras blancas 0,02, bueno, treixadura 0,002, bueno, eso non hai nada. Poñen algo como dicir que non teñen só albariño, non? Entón, eu creo que eso é un problema, pero a mentalidade da xente que creou a denominación de origen era esa, a súa denominación de origen era o albariño, e de feito intentaron poñerles de nome albariño, a denominación de origen, pasa que está prohibido. En Europa prohíbe que se chame unha denominación de origen como se chama a caste. E, bueno, non poden facer, pero de feito eles siguen intentando vender albariño, non vender Rías Baixas. Vender Rías Baixas, estas prácticas venden un tren, unha floristería, bueno, moitas cosas, non? Unha agencia de viaxes, todo se chama Rías Baixas, non? E logo, bueno, xa non está aí, pero hai zonas que pouco teñen que ver con Rías Baixas dentro da denominación de origen. Chegaba a Rías Baixas, eu facía sempre unha broma, chegaba a un sitio que se chama Vilatuse, que eu creo que non hai viñedo, pero bueno, eles se meteron, debe ser por si que non o colle outro, entón hasta Vilatuse, eu decía que aquel día aparecerá por aí a propaganda de Vilatuse, bueno, corazón das Rías Baixas xa non podía ser, pero mellor, pues non sei, estómago das Rías Baixas. Claro, Vilatuse e Rías Baixas, Vilatuse está en Lalín, prácticamente. Eso, con Rías Baixas, claro. Pero bueno, o venderon e o venderon moi ben, e aparte, eso sí que é indudable, é unha denominación de origen que ten traballado moito e moi ben, e que, desde logo, comercialmente, non ten parangón en Galicia, non? As outras moitas están empezando, pero, desde logo, eles levan un carrerón que... Bueno, e como podemos achegarnos a problemática da viticultura, se que nos dá tempo? No momento actual. Pois eu pensei que a partir de aqueles aspectos que se poden levar, sobre os que se pode investigar ou sobre os que se está a investigar, non? E puse unha serie de cousas, non? Intentei que quedara claro que, claro, calquer traballo que fagas en viticultura, o objetivo último é mellorar o viño, non? Porque senón de pouco vale, ainda que, claro, hai traballos aqueles que antes se chamaban investigación básica, que agora se chama de outra maneira, que hai que facer. Eu creo que, no fondo, tamén van dirixidos a mellorar o viño, o que pasa que non tan directamente como nun outro.
Entón hai unha serie de cousas, non? Pois hai a caracterización, claro, se digo que hai tantas castes, o primeiro que hai que facer é caracterizarlas e ver se realmente son castes diferentes ou son as mesmas. Hai que facer unha selección hormonal, porque é importante seleccionar aqueles exemplares que sexan mellores para logo o que sexa ben producir os viños, resistir enfermedades, pode ser producir máis cantidade ou ao revés, producir menos cantidade, o que sexa, non ser resistentes a unhas condiciones ambientales determinadas ou ser máis apropiadas para unhas condicións de solo, etc. Afinidade de xente patrón, que xa dixen algo, xa antes xa non decís, dixen algo que fixeron o estudio de afinidade, de levaduras, todas unha serie de cousas. Ben, entón, se entramos en a caracterización, e o fago porque me interesa decir algumas cousas, pois, todos eses traballos e de caracterización tamén se poden facer por varias vías. Unha pode ser pola vía morfolóxica ou pola vía agronómica e outra pola vía bioquímico-molecular. Claro, eu son de formación bioquímica e, por lo tanto, opto polas vías bioquímico-moleculares para intentar solucionar cualquier deses problemas e algún outro. En todo caso, a caracterización das castes sempre se fixo pola vía da bibliografía. E, bueno, espero que non haxa ninguén aquí que coñeza algún ampelógrafo ou ampelógrafa. Pero, bueno, da igual. O tema é que a bibliografía, por supoño que sabedes, pois, se non intuídes, consiste en coller as follas, os brotes, as uvas, os racimos e medir nas follas, pues, medir os dentes, medir as distancias, os nervios, ángulos, senos, non sei que, facer unha descripción morfolóxica da folla, como podemos facer de calquer animal ou de calquer cosa, non? O describimos e a folla é así, redonda, non sei que, non sei antes, vale. Igual con racimos, con todo. O problema é que todas estas medidas que faz, todos estes caracteres están moi influenciados polo medio ambiente. Entón, cando faz esa descripción, terías que decir, bueno, esta descripción feita nunha planta plantada en este sitio, baixo esas condicións ambientales, que ao mellor, cando levas esa planta a outro sitio, xa non son exactamente iguales. Ou, por exemplo, se ti fertilizas moito o terreo e alimentas moi ben a planta, as follas son distintas que se ten que andar buscando recursos debaixo das pedras. Recorta máis as follas canto menos coma. E canto máis coma, pois as follas son máis grandes. Exagero, pero que vale exagerar, porque sí. Ben, se fan outras cosas, por exemplo, aquí aparecen as uvas e en non se verá moi ben que aparecen as pepitas, non? Pois se describen as pepitas. Bueno, pois eu creo que iso é un erro, porque as pepitas, algo que fixeran que se endulsara o racimo para impedir que haxa fecundación cruzada, porque ainda que as flores da vid están con un capuchón, non? Cando cae o capuchón non está garantizado que xa houbera autofecundación. Entón, se aí ponen de outra caste cerca, podese cruzar e as pepitas non serían xa, por exemplo, se aquí estamos falando de godello, non serían de godello, serían do híbrido. Serían da planta nai, da planta pai, e o resto sería da planta nai. Entón, o único que podías escoller sería todo menos as pepitas. As pepitas non se podían utilizar. Igual que cando fago estudios bioquímicos, si quero relacionarnos con a caste, non collo as pepitas, porque eso sé que os compostos que teño aí non son da planta nai. Dicen que a pai, creo que é do litio. En todo caso, non é material selecto da planta nai. Alguna xente cando conto isto me di, sobre todo xente moza, entonces como? Entonces, por que ao ano seguinte volve a dar bariño? Ou volve a dar en ese caso godello, non?
Bueno, porque nadie reproduce a vid mediante pepitas, porque si se reproduce mediante por estaquilla, ¿no? Entonces, esa estaquilla sigue siendo a mesma planta, ¿no? Entonces non hai problema. E a planta sigue producindo cada ano, a planta nai que está producindo, non hai problema. Por último, sempre van a ser a mesma casta. Bueno, entonces, digo que todos esos temas se poden abordar desde o punto de vista bioquímico molecular. E puse unha serie de temas, máis que nada, para ver se logo me acordo de falar de todos, algo de todos. En todo caso, porque despois a repito estes, es que non se pode facer, pero repito. Eu, de caracterización, pois o que fixen foi caracterizar todas moitas casas mediante proteínas, isoenzimas e ADN. As teño caracterizadas, igual que fixen aquilo que xa contei da afinidade de inserto patrón, tamén por métodos bioquímicos de proteínas e isoenzimas. Bueno, pois todos eses temas que se poden abordar desde o punto de vista bioquímico, eu os abordo desde o punto de vista dos compostos fenólicos. E os abordo desde o punto de vista dos compostos fenólicos porque eu creo que os compostos fenólicos son moi agradecidos, porque sirven para moitas cousas. E entón, cando faz un análisis de unha cousa, te sirven tamén para outra. E eu creo que ese é bom, non? Bueno, os compostos fenólicos supone que sabedes o que son, non? Pero, bueno, en todo caso, eu traballo con uvas, son uns componentes son os componentes das uvas, non? Aparte de todas as outras cosas, azúcares, agua, drinking máis rápido, non? Bueno, entonces, os compostos fenólicos son produtos do metabolismo secundario, é dicir, non son proteínas, non son lípidos, non son hidratos de carbono, son do metabolismo secundario, que se caracterizan porque teñen, como mínimo, un anel fenólico, benzoico, aromático, se pode chamar tamén, e como mínimo, en ese anel, un OH. Non o dibusei porque me parece que non vai a pena, non vamos a entrar en iso. Pero teñen a importancia por o papel que xogan, en este caso concreto, na vida. Por un lado, están relacionados coas propiedades organolépticas das uvas e, por tanto, dos mostos e dos viños. Entón, creo que eso é moi importante, porque si teñen que ver con aroma, ainda que menos, pero sobre todo con sabores, con a cor dos viños, a textura, incluso moitas outras cousas. Pois é importante. Pero aparte de que teñen moitas funcións fisiolóxicas na propia planta. Eu destacaría unha, porque me interesa máis. Compórtanse como protectores das plantas frente a, sobre todo, ataques de fungos, pero tamén sobre estreses abióticos, por exemplo, frente ao frío, ou frente ao calor, ou moitos outros estreses abióticos, pero tamén estreses bióticos, sobre todo enfermedades de fungos. E como, bueno, decimos, logo, teñen aparte efectos beneficiosos para a saúde. Entón, todo eso que está de moda, el resveratrol, eso, pues esos son estipenos, que son compuestos fenólicos y que está, bueno, comprobado en cierta medida, que tiene que ver bastante con la protección frente a enfermedades cardiovasculares, mesmo contra o cáncer, e incluso se fala de contra o virus do SIDA, a SIDA. Entón, bueno, pues é interesante, un mundo interesante os compuestos fenólicos. E aparte, son excelentes marcadores taxonómicos. Cando digo excelentes marcadores taxonómicos que sirven para caracterizar as castas. Entonces, o que fixen foi caracterizar as castes mediante marcadores de compostos fenólicos. Entón, en este caso é unhas cuantas castes de tintas, non? Entón, o que fago é, mediante cromatografía, facer os perfiles antociánicos para cada unha das castes de tintas, e o que vin é que cada caste ten un perfil propio. Entón, podo diferenciar unhas castes de outras mediante os antocianos. Aquí pusen, para que non fora moi complicado, só unha na que diferenciamos 6 castes tintas da zona de Viladuña. Está
bueno, máis que da zona de Ribadumia, da colección de Leiro que ten a Ibega en Leiro pero en Ribadumia. Entón están perfectamente diferenciadas, non? Un análisis estadístico, cada unha mirades que están en unha zona distinta, hai unhas que son máis cercanas, pois que se parecerán máis, pero desde logo nunha está unha en riba da outra, por lo tanto as analizas non sirven para diferenciar. Isto que mirades aquí arriba, a mellor alguén pode pensar que é un cromatograma de masas, pero non é. É un cromatograma de HPLC, pero bueno, convertido en un código, en un diagrama de barras, pero que se veía que fose unha línea, porque así, cando comparo este con outro, pues se ve, intuitivamente se ve xa así moi parecido ou un pouco parecida. Os cromogramas son máis difíciles de comparar así a simple vista. Bueno, vou ir un pouco rápido máis, porque un pouco... Bueno, aquí como mirades, calquera que mire eso xa se dá conta que iso é unha dihidrochalcona, por esa fórmula que ten aí. Pois é, si, o sea, hace praxis, unha dihidrochalcona. Outro traballo que, os traballos que facemos, pois é non só caracterizar as castes, sino identificar compostos en distintas castes. Por exemplo, vamos a presentar unha tese, bueno, unha tese que dixen donde caracterizamos todos os compostos fenólicos dos mostos feitos con albariño de tres das zonas de Rías Baixas, de Sanés, Condado de Rosado. Bueno, pois son algo así como 120 e tantos compostos que identificamos. Deses compostos, 10 non aparecerán nunca en ningún tipo de mostos e 5 non aparecerán nunca en ningún vitis, nunca aparecerán en vitis. Unha deles é este. É a primeira dihidrochalcona que se identifica en vitis. E o poño aquí, bueno, o nome vulgar non é tan vulgar, porque Florizkin, hasta cuesta traballo decirlo. Eu sempre decía Florizkin, porque me parecía máis fácil. Pero Florizkin, bueno. É eso, digo, a primeira dihidrochalcona. E, curiosamente, un composto que está presente nas mazás. E nunca aparecerá en vitis. E que, ademais, nas mazás, polo menos, o que fai é aportar resistencia ás maceiras e ao fruto frente aos ataques de fungos e calquera de estes, ese tipo de estes. Por tanto, eu creo que este composto ten moita importancia que teña aparecido en vitis, porque probablemente habrá que seguir investigando, pero probablemente isto, si seleccionas plantas que teñan moito deste composto, pues serán plantas que serán máis resistentes aos fungos. E aproveito para decir que na vid, por iso non se fai mellora clásica, na vid non hai xenes de resistencia. Entón, a resistencia ven dada por ese tipo de compostos que actúan como fitolesinas. Bueno, pues aí teño os espectros e tal, máis que nada para que miredes que fago algo. Bueno, pues eso, digo que estes compostos, os estirenos, os moitos flavonoles, esta dihidrochalcona, moitos outros, actúan como aportando resistencia frente a estrés. Aí esa fotito que hai con as zonas azules, pues eso son os compostos fenólicos que están nas paredes celulares vistos con luz ultravioleta, ¿no? En este caso, o resveratrol, o famoso resveratrol, que es ese que sirve para tantas cosas, ¿no? Y aí hai un cromatograma de unha das castes onde aparece el resveratrol e, bueno, pues cando hai un ataque dun fungo, as plantas o que fan é sintetizar e acumular este tipo de compostos. En algúns casos se pode decir que actúan como fitolesinas, en outras simplemente actúan facendo de frente ao ataque do fungo e facendo máis difícil a entrada do fungo á planta. Hai outros factores, evidentemente, que tamén actúan, pero... Entón, eso aumenta a resistencia das castes frente a fungos. Nós fixemos un traballo, entre outros, fixemos un traballo con a ESCA, que é unha enfermedade da madeira, que as enfermedades de madeira son moi complicadas de combatir, e entón o que vimos, estudando plantas sanas e enfermas,
pues estudiamos tanto uvas como follas, extraíamos compostos fenólicos e os analizamos por HPLC de AD. Bueno, de AD es dios de array de tetra, o sea, un detector de diodos. E o que veíamos era, non sei se mirades moito desde aí, pero son dos cromogramas, un de follas sanas e outro de follas enfermas. O de follas sanas, mirades aí que o pico S43 é o máis alto e o pico 44 é máis pequeno. Nas follas enfermas é ao revés, o 44 é máis alto. O mesmo pasa co pico aquí, o que pone 49 máis 50, pois, bueno, tamén hai diferencia. E no 7 tamén hai diferencia, hai moita máis concentración en un caso que en outras. En uvas pasa unha cosa parecida, aquí se ve máis picos, pero se ve tamén que, por exemplo, aquí o 33 é menos concentración que o 34 e aquí é ao revés, e sobre todo aquí no 39 e 40 é moi chamativa, non? As relacións que hai entre a concentración dun pico e de outro, se son compostos, non? Chamamos de picos para non... Pois a relación que hai entre esos compostos te dá unha idea de que a planta está máis ou menos sana, non? Entón se podría facer como a ESCA, tardas en determinar si está ou non está. Se podría, por un lado, facer análisis e saber si tes ESCA ou non tes, e logo tamén se podría utilizar este tipo de compostos como fungicidas naturales ou, por lo menos, buscar métodos para que a planta se vexe obligada a producir máis estes compostos que actúan como fitoresinas, por lo tanto que impidan a entrada do fungo. Logo poñer este. E, pois, bueno, fixemos máis cousas. Estudiamos a evolución dos compostos fenólicos ao longo desde o pintado hasta a madurez. E de que interés pode ter eso? Pois, por exemplo, dependendo de que viños queras facer, pois a mellor se tratándose de viños tintos, pois, por exemplo, queres que o viño teña máis ou menos color. Bueno, pois a mellor o que tens que facer cando vendimes, normalmente se vende máis só considerando dos factores, que é o grado alcohólico probable e a acidez total. Entón, se xunto a eso faz un análisis de compostos fenólicos, o que podes ver é que dentro de unhas condicións aceptables de acidez e de azúcar, no que te vai a dar logo grado alcohólico, pois ver no momento onde, digamos, están máis maduros os compostos fenólicos que te interesan. Entón, nós facemos estudios desde que empeza a pintar a uva hasta que madura e vemos en que momento, según o tipo de compostos que queres ter no viño, debes de vendimar. Por exemplo, se queres ter viños máis saudables, pois tedes que vendimar cando os estilbenos estén no tope de concentración, porque a veces, digamos, en unha semana están moi altos e logo empezan a baixar e cando vendimas sacas non hai. Tamén sacas outra conclusión. Por exemplo, nos blancos probablemente habería que macerar máis do que se macera. Vamos, es que non se macera nada. Habería que macerar, por qué? Porque os compostos fenólicos están na pel e cando ti faz estrujas e retiras as peles, o que faz é estar eliminando todos os compostos fenólicos que te dan aromas, te dan color en algunos casos, te dan produtos saludables, etc. Problema, en xeral, todo o mundo fala de que si maceras os blancos, lo que consigues é oxidacións indeseables. Bueno, eso hai que probarlo, porque hai métodos para impedir que se oxiden os vinos, non? Bueno, por exemplo, esta vídeo de Salvador que falaba eu, seguro que os vinos non vai, porque está na pele e non a deixa pasar. Pero, bueno, pues igual que eso, os estilbenos. Diferenciamos entre castis e híbridos. Sabéis antes que os híbridos tiñan ese composto, a malvina, pues si nos analizamos unha uva ou un viño e vemos que ten, es que aí hai híbrido. E se non ten, pues pode haberlo tamén, pero por lo menos zonificamos os viñedos de distintas denominacións de orixe en Rías Baixas e en Ribeira Sacra. Que quere dicir eso? Que ver como cadea o comportamento en distintas zonas dentro de denominación de orixe, sempre por cercanía ou lejanía ao mar, por altitude, por orientación norte-sur ou o que sexa, e vemos onde se produce máis ou menos a concentración de compostos fenólicos. E máis cosas. Por exemplo, os fraudes. Vou pasar para que estes nas manos. Tamén se poden ver fraudes. Por exemplo, se te din que un viño é monovarietal
de albariño e ti lle faz un análisis de compostos fenólicos e aparecen compostos fenólicos que non están no albariño, pois dificilmente será albariño só. Ou, por exemplo, hai xente xa en Galicia que está, bueno, hai bastante, que está facendo crianza ou envellecemento en madeira. Pois hai compostos, bueno, vamos a ver. Sabedes que os compostos fenólicos poden vir da uva por transformación na fermentación e logo da madeira en caso que haxa crianza. Bueno, se sabe que hai xente, non digo que en Galicia están a facer, que para, en vez de facer crianza en barrica, o que fai é continuar a crianza en acero inoxidable e botarse dentro virutas de madeira, non? Ou tabróns, que tamén entón, eso para que? Pois para aportarlle compostos fenólicos da madeira e que parezca que un viño embellecido en barrica. Bueno, pois nós pusemos a punto un método que permite diferenciar se un viño está feito en barrica ou en acero inoxidable con virutas. Claro que nós non fixemos microoxigenación e os bodegueiros son moi listos e todo o que fan é ponerles microoxigenación e entón xa se parecen máis os viños. Nos aparecía un composto que só está nos viños que están feitos en barrica e non está nin nos que siguen todo o tempo en acero inoxidable nin nos que están en acero inoxidable con virutas. Por tanto, ese é o composto que diferenciaban uns e outros. Eu ao principio pensei, por que está na barrica? Porque ten que vir da madeira e non está nas virutas se é da mesma madeira. Entón, xa logo decateme. É un produto de transformación, é da madeira, pero transformase co oxígeno que entra a través dos poros da madeira da barrica. E, en cambio, no acero inoxidable, como está pechado, non se transforma. Entón, os madegueiros que deben de saber xa, pois o que fan é microoxigenar e entón o viño se parece máis. En todo caso, eu merquei toda a partida de unha das bodegas coas que traballei, porque non quería mezclar o viño feito con virutas con o seu viño. Foi o único que non quise mezclar. Os outros eu dixeron que non mezclaban, pero bueno, ese mo levei e a principio era como meter un pau na boca. Bueno, cando fomos facendo probas, aos 3 meses era meter madeira na boca. Aos 6 meses estaba un pouco mellor. Cando mo levei, que tiña un ano, ainda estaba bastante duro e tal. Aos 2 anos era un viño excepcional e era mellor que o que se fixera en barrica, o que fixera no noso barrica. Pero bueno, eso a poder aquí. Bueno, e facemos máis cosas con viños, non? A parte de traballar con os sabor rematar. Con os compostos fenólicos tamén rematamos, tamén traballamos con compostos aromáticos, non? Os compostos aromáticos, pois claro, son máis importantes desde o punto de vista da cata e todo isto. Entón, puxen simplemente isto para que miredes, porque me parece así máis bonito, non? Pois que hai moitos compostos aromáticos que dan distintos tipos de aromas, non? Entón, isto nos pode dar a pensar que, bueno, a cata é moi importante, cando falar se hai coloquio, logo sobre a cata, e se algúns puse a manzán máis grande, porque a manzán, como están moito nos viños galegos, a mí me decían en Madrid que como os viños galegos se lle mezcla manzás ao facelos, dicen, que lle mezcla manzás ao facer os viños? Pois non sempre creímos que sí, porque hai compostos fenólicos que son das manzás, e tamén son do viño. Pero bueno. Entón, tamén facemos perfiles aromáticos, non? Son esas arañas e tal. Aí hai un montón de nomes de compostos aromáticos. Aí, por exemplo, son as castes de comillos de Betanzos, o aludero blanco de sítimo, bueno, aí o que nos hai, que tanto no aludero como no blanco de sítimo, as dúas bancas, son sobre todo aromas florais, os que máis destacan, que serían os que están máis longe do centro. Vale, non me mira deste tipo popular. E no caso do Salvadero, máis ben froita madura. No outro, a froita que dá é mazán, os blancos dan mazán. E, bueno, xa para rematar, porque, claro, no sector vitícola tamén hai o que don Manuel tuvo a bien chamarlle o lujo de Galicia, que eu non escritara nunca que en Galicia se chamara ao aguardente o lujo, ni o lujo, ni o luxo, ni nada. Era o aguardente ou caña.
de chamar ya denominación de origen o lujo de Galicia, bueno, se perdona porque o Manuel é un hombre maior, pero nada máis. Entón, isto máis ben para despois para as postas. E sí, xa non tenho. Sei que me dixen moitas cousas, pero claro, xa non creo que é fácil. A mellor no coloquio podemos sacar máis cousas e na cena se non